Tamén hoxe eh, na comisión de voceiros eh, celebrada esta mañan os diferentes grupos acordamos por unanimidade aderirnos eh, a declaración institucional eh, presentada ou a proposta da Asociación Mundos en Guerras e Sem Violencia polo cal o Concello da Coruña vais aderir eh, a Marcha Mundial pola Paz e a Neon Violencia e a declaración do día 2 de outubro como día da non violencia activa na Coruña. Eh, e para iso pois, vou facer lectura da declaración institucional que vamos a dar por aprobada. Para superar a violencia nas súas diversas formas, necesitamos construir unha cultura de paz e non violencia. Para dar un cambio de tal magnitude é preciso compromiso activo de todas e todos nos diversos ámbitos da nosa sociedade. Por iso, dende o pleno Concello da Coruña, aderímonos á iniciativa da segunda marcha mundial pola paz e a non violencia. Esta marcha percorrerá o mundo dende o día 2 de outubro de 2019 ao 8 de marzo de 2020 marchará por todos os continentes do planeta para denunciar a perigosa situación mundial con conflitos crecentes o aumento dos gastos en armamentos a vez que millóns de persoas se ven postergadas por falta de alimentos, auga, etc. Simultáneamente, en centros de cidades, desenvolveremos actividades pola paz e de sensibilización sobre as diferentes formas de violencia para seguir creando conciencia de que é únicamente a través da paz e a non-violencia como especie humana abrirá o seu futuro. Para visibilizar as diversas accións positivas que persoas, colectivos e povos están a desenvolver en numerosos lugares na dirección de aplicar os dereitos humanos a non-discriminación, a colaboración, a convivencia pacífica e a non-agresión para dar voz ás novas eracións que queren tomar a sustitución e deixar pegada, instalando a cultura da non violencia no imaginario colectivo, na educación, na política, na sociedade, etc. Da mesma maneira que en poucos anos fose instalando a conciencia ecolóxica. Os temas centrais desta marcha mundial pola paz e a non violencia son Primeiro, a prohibición de armas nucleares, desarmamento proporcional cara a renuncia dos Estados para utilizar a guerra para resolver os conflictos ou para apropiarse dos recursos. Segundo, a refundación das Nacións Unidas, incluindo o Consello de Seguridade, un Consello de Seguridade Ambiental e un Consello de Seguridade Socioeconómica. Terceiro, a creación de condicións para un planeta integralmente sustentable, que teña en conta que é un espazo limitado que decididamente debemos coidar. Cuarto, a integración de regións e zonas con sistemas socioeconómicos que garantan benestar e recursos para todas e todos, co objetivo de que nos próximos dez anos desapareza a fame no mundo. A non discriminación de ningún tipo, sexo, idade, raza, religión, economía, etc. E sexto, a non violencia como nova cultura e a non violencia activa como metodoloxía de acción. As iniciativas de organizacións, institucións, persoas e a diversidade de colectivos das cidades ao longo do mundo é unha clave desta marcha. Xa na nosa cidade están a prepararse diversas iniciativas ás que desde aquí alentamos e apoiamos.